Ola de novo, estamos xa de volta, como lle dicía o remate das novas, hoxe tócanos conversar no preguntoiro co voceiro municipal do PSOE, Paco Reyes. Boa noite. Ola, moi boa noite, moitas grazas. Primeira conversa deste ano 2014, preguntaba yo onte a voceira do Goberno, María Pardo, e hoxe quero tamén saber cal é, bueno, pois, un pouco como afronta a oposición este ano que estamos comezando. Pois mira, a verdade é que despois do que rematamos o ano pasado, 2013, que fixemos unha lectura no seu momento francamente negativa, a verdade é que non foi un bo ano, eu penso que ninguén pensa que foi un bo ano. O ano estivo marcado polas liortas judiciais no noso concello, estivo marcado polo paro, 9.700 persoas que buscan un emprego na nosa cidade que non o atopan, e particularmente o drama de que os xóvenes están a abandonar a nosa cidade precisamente porque non ven futuro nela. E o máis preocupante diso é que se os xóvenes marchan, que non ten futuro é a nosa cidade, non? E despois tamén situacións que se deron, desgraciadamente, o accidente do Albia, tamén a parte positiva de toda a solidaridade e amosar como os nosos servizos públicos teñen esa capacidade, esa profesionalidade para sair adiante dunha situación tan difícil como foi precisamente ese accidente, o máis importante que lembramos na historia da nosa cidade. Pois o certo é que para que o 2014 sexa un pouco mellor que o 2013 non vai ter que facer un gran esforzo, eso é certo. Os meus desexos para este ano, pois fundamentalmente vou no resumir nun deles, que vai ser, aínda que sexa predicar no deserto, que podamos acadar novamente ese consenso que houbo na corporación entre os partidos que tiñan representación hai uns anos, e que eu entendo que neste momento tan difícil para a cidade é a única maneira de poder encarar a situación difícil, sair adiante e poder gañar o futuro que temos aí diante, pero que temos que traballar para elo. Como lle dicía, comentábamos tamén onte con María Pardo como afrontou o goberno este novo ano. Ela dicía que son moi optimistas porque nestes primeiros días de 2014 xa se rexistraron varias boas noticias, segundo ela, para a nosa cidade. A primeira é a decisión de Ryanair de manter os seus voos dende Lavacolla, que imagino que vostede coincide en que é unha boa noticia, non? Pois efectivamente, hai que decir claramente que é unha boa noticia. Eu penso que é unha boa noticia para a cidade, para Lavacolla, e unha boa noticia para Ryanair. Ademais, é unha noticia que a mí pareceme que é o razoable. É dicir, é evidente que para Lavacolla Ryanair é unha compañía importante porque representa nestes momentos o 50% de toda a pasaxe que pasa por Lavacolla. Pero non é menos certo que se hai un aeroporto con unha infraestructura, con servizos, cunha capacidade, cunha seguridade, cunha centralidade e cunhas comunicacións importantes e que pode dar un excelente servizo a unha compañía como Ryanair, dende logo Lavacolla. Non soamente porque sexa o mellor aeroporto que se pode ofertar na nosa comunidade autónoma, sino que eu estou absolutamente convencido de que é o mellor aeroporto de toda a cornisa cantábrica. Por lo tanto, penso que é unha simbiosis positiva tanto para Lavacolla como para Ryanair. O que alégrome de que, por fin, mudara neste caso, rectificara, como digo en outras ocasións, o goberno, e onde decían mesmo nun pleno, decían en público que Ryanair é unha compañía pirata, pois alégrome de que mudaran de opinión, porque dende logo a actitude que está a ter Ryanair non parece precisamente que sexa unha compañía pirata, por lo tanto está a desmentir aquelas verbas, e alégrome neste caso de que o goberno rectifique e que o goberno recoñeza que a liña que tiña de, non imos decir insultar, pero dende logo sí criticar dunha maneira moi directa unha compañía tan importante para nós como Ryanair, pois era o camiño equivocado. E cal cree vostede que foi a clave para que Ryanair mudara a súa decisión inicial de, bueno, pues de retirar eses voos dende Lavacolla? Chegou con eso de que Lavacolla é o mellor aeroporto de Galicia e da cornisa cantábrica, como di vostede? Eu penso, por unha banda, que sí, que iso é un dos elementos máis importantes. Dende logo, a posibilidade de Ryanair de operar dende Galicia soamente o permite verdadeiramente Lavacolla. Iso é un feito, eu penso que é evidente para unha compañía como Ryanair, non? Por outra banda, cal é outro aspecto? Home, o que parecen por los orzamentos que se tiveron aprobado, concretamente en Incolsa, que, como todo o mundo eu penso que xa sabe, aprobouse este ano 1 millón de euros máis de ingresos que o ano pasado, e ese 1 millón de euros vaise gastar completo, e vaise gastar, ademais, en promoción exterior da cidade, pero vinculada ou relacionada cas low cost, pois, home,
son 810.000 euros que pon de máis o Concello e 130.000 euros que pon de máis a Deputación da Coruña. Polo tanto, o que parece é que, de alguna maneira, se vai subvencionar a presenza de Ryanair na nosa cidade. Probablemente vía cubrir unha parte dos custos que ten Ryanair, que os custos de publicidade e promoción comercial, que ven a representar aproximadamente o 9% de escantallo de costes dunha low cost como, por exemplo, pode ser Ryanair. Non? Por lo tanto, eu penso que van, en parte, a tentar de sufragar unha parte dese 9% dos custos de Ryanair. Penso vostede, pensou tamén o BNG, pénsano dende as outras cidades aeroportuarias, pero dende o goberno compostelán nin confirman nin desminten. O alcalde dicía hai uns días, o pasado luns, que son gastos de promoción e que a actividade que o Concello quere levar a cabo bueno, pues non só con Ryanair, non só nos destinos nos que opera Ryanair, senón pues, prácticamente en todo o mundo. Onte preguntaballe directamente a María Pardo se houbera unha condición non? De Ryanair se pedira pues, esa promoción para quedar en Compostela e dicía que ela non estivo na reunión e non o sabe. Non se confirma ni se desminte, son teorías só. Bueno, polo menos o goberno da nosa cidade do Partido Popular ten pasado dun prexuicio ideolóxico e de negar e de anatemizar prácticamente as subvencións, é dicir que non as subvencións, a, polo menos, non decir nin sí nin non. Mira, as subvencións hai que decirlo moi claro. Subvencións nin son boas, nin son malas en sí mesmas, depende. Depende do tipo de subvención, depende dos obxectivos, depende de quen vai pagala, depende de como se vai pagar. E vou poner un exemplo. Mire, Girona, por exemplo, fixo un investimento importante, non foi gasto, agora verá por qué, e fixo un investimento importante en subvencións, concretamente cunha compañía low cost, e pasou en 6 anos de 600.000 pasaxeiros ao ano a 4.800.000. Evidentemente, o diñeiro que Girona, que o aeroporto pudo poñer para ese proceso de promoción do aeroporto, claramente foi un investimento e non un gasto. Que é un gasto? E que é a crítica que todos podemos facer dese concepto negativo de subvencións? Home, subvencionar un bo que marcha e torna baleiro, que non lle interesa a ninguén, pero que ti o mantes económicamente co diñeiro do Concello simplemente por propaganda política de que non perdes o bo, dende logo eso sí que é tirar o diñeiro. Por lo tanto, as subvencións, insisto, ni son boas nin son malas. O que non se debe facer é ocultación, é ocultismo, que é o que lle gusta este goberno, é facer ocultismo das súas decisións e dos seus procesos. O que hai que facer é convocar dunha vez por todas a Comisión Especial do Aeroporto e explicarlle ás forzas vivas desta cidade cal é a situación do aeroporto de Lavacolla e, obviamente, poñer en riba da mesa cales son as solucións. E unhas solucións eficientes, unhas solucións serias, obviamente, nos dende logo as imos apoiar. Mire, cal é a situación nestes momentos do aeroporto de Lavacolla? Pois mire, o aeroporto de Lavacolla este último ano 2013 perdeu 121.000 pasaxeiros con respecto ao 2012. Dende que tomou posesión o Partido Popular do goberno desta cidade, o aeroporto de Lavacolla perdeu 295.000 pasaxeiros, casi 300.000 pasaxeiros. A situación é complexa. Ademais, teño que decir que neste ano perdemos un 5,5%, son esos 121.000, mentres a medio do Estado perdeu soamente o 3,5%. E cuidado, o aeroporto de Alvedro, a Coruña, a 70 km, perdeu o 0,7% do pasaxe este ano. E dende o mes de xuño, medrou, mentres nos baixábamos cada mes con respecto ao ano pasado, Alvedro medrou cada mes con respecto ao ano pasado. Pero ainda así, Lavacolla sigue ganando cuota de mercado, non? Que o dato no que se ampara tamén o goberno do PP para dicir que as cousas non van tan mal. Bueno, é difícil poder explicar que gana cuota de mercado cando que pase que perde 121.000 pasaxeiros. Cal é a outra cuestión? A outra cuestión é que como somos indefectiblemente o mellor aeroporto de Galicia e somos a porta de entrada de Galicia para o turismo que se reparte por toda a nosa comunidade autónoma, o certo é que, eso sí que é verdade, que Lavacolla este ano, con todos os problemas, presentou 500.000 máis de pasaxeiros que Alvedro, Coruña e Peinador Vigo xuntos. Eso sí que é certo. Por eso mesmo, o que nós sí que imos criticar con respecto ás subvencións é que onde antes pagaba a comunidade autónoma a subvención a Ryanair, agora vai pagar o peto dos veciños e veciñas de Santiago. E a verdade é que iso non é xusto, porque, insisto,
pola porta de entrada que representa a Lavacolla e que representa Santiago de Compostela, entra o turismo de Galicia. Mire, o que é o Xacobeo, por exemplo, o que é o Camiño de Santiago, non Xacobeo, o que é o Camiño de Santiago, unha media por ano representa para o resto de Galicia, non estou a pensar en Santiago, 350 millóns de euros. E non é precisamente que os peregrinos que pasan polo Camiño de Santiago sexan os que máis diñeiro deixen. Pois 350 millóns. Polo tanto, o que é xusto é que quen aporta todo ese volumen de negocio e de movimento económico a toda Galicia, o lóxico é que sexa sufragado pola Xunta de Galicia e non soamente polos composteláns. Pero esa maneira de actuar supón enfrontamentos políticos entre os alcaldes, non, das cidades aeroportuarias e co goberno da Xunta. Levamos moitos meses escoitando críticas. Pois mire, tamén decía outro día o alcalde que el non pensaba entrar nese tipo de cometeres con respecto ás subvencións, porque non quería alimentalas. Nós non temos ningún problema de entrar e debatir diso. Mire, lle vou dar datos da Comisión Nacional da Competencia, por lo tanto, datos fríos, para o último ano que les publicaron. Mire, datos de subvención por pasaxeiro. Lavacolla, 46 céntimos de euro. Vigo, 76 céntimos de euro, preto dun euro. Alvedro, máis de 2 euros. O que é clarísimo é que verdadeiramente non é precisamente Lavacolla quen está a percibir máis diñeiro ni quen se está a aproveitar máis de diñeiro con respecto ao tema dos aeroportos e das compañías aéreas. Mira, unha cosa que xa o teño dito outras veces, pero vou repetir todas as veces que faga falta. Mire, Santiago de Compostela non lle quita nada a ninguén, lle dá a Galicia. Santiago de Compostela é unha sorte para todos os galegos e non somente para os que vivimos en Compostela. A ver se de alguna vez se acaba de entender. A ver se entenden tamén un pouco máis ao sur, non? Que o entendan, tamén o seu compañeiro de partido. Que o entendan no sur e no norte, porque exactamente a mesma tipo de política e o mesmo tipo de declaracións están a facer o alcalde de Vigo e o alcalde de Coruña. O de Vigo sempre un pouco máis belixerante, non? Polo tanto, non, o que pasa é que se lle escoita un pouquiño máis, porque ten todo de voz máis impactante. Pero o certo é que é exactamente o mesmo, e teñen que entender, dunha vez por todas, insisto, que Santiago de Compostela é unha sorte para todos os galegos e non somente para quenes temos a sorte de vivir en Compostela. Facía vostede referencia antes ao Camiño de Santiago, o que supón iso para toda a Galicia. Comentábamos con María Pardo, que a voceira do goberno onte, que Santiago está a gañar turistas, dicía ela, os datos de ocupación hoteleira son bons, o Camiño de Santiago segue medrando, e que por iso non nos deben preocupar en exceso os datos do aeroporto de Lavacolla, que en tal caso, que iso que lle ten que preocupar sobre todo a AENA. Bueno, iso de que soamente lle ten que preocupar o aeroporto de Lavacolla a AENA e non a Compostela, pois é unha declaración moi particular dela. A min, dende logo, como compostelán, claro que me preocupa o que pasa con o noso aeroporto. E claro que me preocupa o futuro do noso aeroporto. Mire, outro día tiñamos unha noticia. A noticia foi que a Coruña Alvedro ten ganado para o próximo ano 100 novos enlaces a semana. 100 novos enlaces a través precisamente da relación ca T4 en Madrid, porque eles teñen máis voos e máis conexións con Madrid que non temos nos en Compostela. Eles teñen ganado conexións con Caracas, teñen ganado conexións con Santo Domingo, conexións con Guayaquil, conexións con Londres, con Xinebra, con Frankfurt, con Arxelia. Por lo tanto, eles están a facer un traballo que, insisto, eles están a medrar. Que é o que está a acontecer con respecto ao tema do turismo? Bueno, o que é verdade é que o turismo estranxeiro en toda España está a medrar. O turismo estranxeiro en todas as cidades histórico-monumentais do noso país está a medrar. E o que é certo é que, por exemplo, nós temos unha diminución de estadía media na nosa cidade polas pernoctacións que soamente é superada por Ávila. É dicir, todas as demais cidades histórico-monumentais medran na estadía media. Nós perdemos. O grado de ocupación por habitación por fin de semana, o grado de ocupación en xeral,
no noso caso sempre somos ou a penúltima ou a última das cidades histórico-monumentais, é dicir, todas as outras teñen mellor comportamento que a nós. Por lo tanto, alguna cousa están a facer todos os demais que non estamos a facer nós. E con respecto, e xa me adianto, a ese plantexamento de María Pardo, de que acádanse récords da chegada de turistas, mire, o ano pasado chegaron 18.000 turistas máis estranxeiros, este ano probablemente estaremos nos 20.000, pero eu vou dicir unha cousa, no 2007 foron 33.000 estranxeiros máis de visitantes e, por outra banda, no 2010 foron 30.000 máis. Cal é o grave problema que se está a acontecer na nosa cidade? Estános a convertir nunha cidade de visitantes e non de turistas que quedan na cidade, que dormen na cidade e que fan vida durante 3 ou 4 días na nosa cidade. Ese é o problema, eso é o que hai que correxir. Eles non o queren ver, pero van ter que correxilo. Bueno, imos deixar xa o tema do turismo, porque nos copa case sempre todos estes preguntoiros e hai outros temas dos que tamén quero falar hoxe con vostede. Un deles, tamén supoño que outra boa noticia para Compostela, coincidirá vostede con ese anuncio da licitación do túnel de Conxo. Xa sei o que me vai dicir vostedes, en tempo non era, que é a frase que repetía a oposición tras coñecer ese anuncio publicado no BOE. É certo que esta infraestructura levamos falando dela moitos anos. Tantos como que xa non había este goberno en Compostela cando empezamos a falar do túnel de Conxo, non? Quer dizer que dúas cosas dixemos nós, dúas cousas. A primeira que dixemos foi que como non imos estar contentos e satisfeitos o PSDG e PSOE pola licitación, por fin, do túnel de Conxo, porque verdadeiramente era un proxecto do anterior goberno, do goberno de Progreso. Un proxecto amplo, porque era un proxecto que en parte tenía dúas fases. A primeira, o túnel da Galuresa, e agora o túnel de Conxo. O túnel da Galuresa foi no anterior legislatura, e para esta legislatura quedaba o túnel de Conxo. E o anterior goberno de Progreso foi o que firmou o convenio, foi o que fixo as expropiacións para que agora se poda realizar esta obra. Por lo tanto, por suposto que hai satisfacción. É certo que non foi sen tempo, porque dende que o Partido Popular tomou posesión do goberno municipal no 2011, comenzaron a dicir que a licitación do túnel de Conxo xa estaba chegando, chega agora a primeiros do 2014. Polo tanto, efectivamente non foi sin tempo, que é a segunda cousa que dixemos. E a terceira é que, o que hai que facer é darlle explicacións ao conxunto da veciñanza de Conxo e particularmente aos comerciantes de Conxo, porque como vai afectar a construción do túnel, que hai que facelo, pero como vai afectar a todas as circulacións e, polo tanto, como vai afectar aos diferentes negocios da zona de Conxo. Polo tanto, o que non se lle pode decir é, como hoxe me comentaba un veciño, mentre esperábamos o autobús, que me decía, non, é que nos plantexamos que é o que vai pasar, e dixeronos, mire, o que lle poda pasar a vostede é un mal menor. Home, é unha situación de veciños, de veciñanza, e, polo tanto, hai que dar explicacións e hai que buscar o sistema máis operativo para facer as obras e perxudicar o menos posible a toda a veciñanza de Conxo. En todo caso, ainda hai marxe, non, de tempo para que o goberno local se poña mans á obra para redactar un plan de mobilidade alternativa e demais, non? Bueno, esperemos que non o deixen ata a última hora. A verdade é que, efectivamente, aínda ten que abrirse o prazo de presentación de ofertas, teñen que presentalas, teñen que abrir as plicas, avalialas, facer a proposta de xudicación, axudicalo, firmalo, cobrar a fianza e, polo tanto, comezar as obras. Pero, que non o deixen para a última hora, porque senón van pasar cosas como pasou neste Nadal, que fixeron de repente toda unha serie de obras de mantemento nas rúas de Santiago, particularmente no Ensanche, e a verdade é que non comunicaban aos veciños que non ia a poder entrar nos seus garaxes particulares, non se comentaba os cortes de tráfico e, polo tanto, cales eran as novas direccións que tiñan que facer, non estaban ben indicadas, etc. Por lo tanto, a ver se imos aprendendo e, polo tanto, cando seixa o túnel de Conxo, que, por certo, levamos 2 anos pendentes de que dunha vez por todas abran a posibilidade de circular e de dar a volta para Conxo, ia ser unha solución provisional e levamos máis de 2 anos que a solución parece definitiva ata que se resolva o túnel, non? Bueno, parece que ata que se resolva o túnel vai seguir esa medida. Outro asunto que lle preocupa ao Partido Socialista, que o ven denunciando nas últimas semanas, ten que ver ca sanidade. Comparecía vostede hai uns días en rolda de prensa ca súa compañeira, ca deputada Carme Acuña, falaban de asuntos bastante preocupantes. Un deles era o peche de 2 quirófanos no clínico. Dicían vostedes que a empresa que se encarga do mantemento do aire, pois que o parara,
dignos dende o clínico que isto foi unha avaría sen máis, que xa está solucionada. Non sei se vostedes xa contrastaron esas informacións que a vostedes chegaban a través dos sindicatos que logo respondían a través dos responsables do hospital clínico. Bueno, pois é certo, no seu momento nós tiñamos esa información e o que se confirmou con dúas notas, primeiro da xerencia do hospital e despois con a intervención pública que fixo nas declaracións que fixo a Conselleira de Sanidade, confirmouse que primeiro, efectivamente, houbo problemas co aire acondicionado deses quirófanos, concretamente que eran os 2 e o 3, tamén se dixo así, que pararon os quirófanos e que estiveron un mínimo dunha semana parados e que tiñan que facer un cultivo precisamente para descartar a posible existencia de risco de infección bacteriana neses quirófanos. Por lo tanto, todo iso se confirmou, por lo tanto, era certo, por lo tanto, había motivos de preocupación nese sentido. Agora o que queda é a segunda parte, porque o único que temos son simplemente notas de prensa e unha declaración. Agora o que hai que esperar é esa comparecencia da Conselleira de Sanidade no Parlamento de Galicia, que é o que solicitou o PSDG-PSOE no Parlamento de Galicia, e, polo tanto, presentar a documentación. E, polo tanto, imos ver cal foi o motivo da parada do aire, se foi unha avería, cal foi o motivo da avería, se tivo algo que ver co cumprimento ou non dos protocolos de mantemento preventivo, cales foron as follas, pois supoño que as van presentar, as follas de actividade no quirófano, antes, durante e despois dese parón, cantas operacións se tiveron que suspender, como se resolveron esas suspensións de intervencións cirúrxicas e, polo tanto, se iso vai afectar, neste sentido, o tema da lista de espera ou non. Polo tanto, agora o que teñen que presentar son os documentos oficiais e dar as explicacións pertinentes. Porque cambiaría moito conto, non? De que sexa unha avaría que, bueno, pues ás veces, non sei se son inevitables ou non, pero que ás veces acontecen, que sexa unha decisión pensada da empresa, non? Efectivamente, iso cambiaría moitísimo, ademais, a situación, porque, obviamente, o que é evidente que as empresas subcontratadas o que están é ao servizo do sistema público e, polo tanto, non ao revés. O sistema público non está ao servizo das empresas subcontratadas. De todas maneiras, as declaracións que fixeron, tanto, insisto, nota de prensa como declaracións públicas, son que foi unha avaría, polo tanto, agora presentarán a documentación. Eu, de entrada, non teño por que pensar que o que teñen dito dende a xerencia, dende a Conselleira de Sanidade, non é verdade, pero agora, obviamente, presentarán os papéis e, polo tanto, aclararase a situación. Iso era o que nos pedíamos. A nosa obriga era, dende logo, poñer de manifesto que tiñamos un problema e, polo tanto, unha preocupación. Pedimos explicacións, pedimos unha actuación, esa é a nosa parte, e, polo tanto, agora eles teñen que cumprir a outra. E saben cando vai ser? Cando se vai cumprir esta segunda parte? Espero que o faga pronto a comparecencia da Conselleira, evidentemente, porque senón vai seguir mantendo unha situación de preocupación, unha situación de inquedanza que non ten ningún sentido. Pois non nos dá hoxe o tempo para máis, agardaremos esa comparecencia da Conselleira, comentaremos con vostede cal é o resultado. Moitísimas grazas, como sempre, por acompañarnos. Pois moitas grazas a vos, de verdade. Pois ata aquí chegou hoxe o noso preguntoiro. Un día máis, pídolles que sigan atentos á actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.